Eu non teño nada que decir en contra dunha manifestación sempre que sexa pacífica, pero sí que sigo apelando a que volvan a sentarse na mesa de negociación e podamos abrir un camiño de futuro para este sector. Segundo ela, a Xunta traballa para velar polo presente, pero tamén polo futuro do sector. De aí que se estea elaborando un bo plan de xestión da mesilla, buscando outras fórmulas de obtención do recurso, que non estean condicionadas polas condicións naturais que se poidan dar cada ano. É difícil entender que alguén poida ter unha empresa que pretenda que esa empresa teña futuro e que viva pendiente de se as condicións naturais dun ano ou de outro lle van a dar o suministro suficiente de mesilla ou non. Creo que unha administración responsable debe de velar por o presente deste sector, pero tamén polo seu futuro. Polo tanto, necesitamos elaborar un bo plan de xestión da mesilla, necesitamos buscar outras formas de obtención da mesilla que garantan que, independentemente das condicións naturais que se poidan dar cada ano, teñamos mesilla suficiente para todas as bateas que se dedican ao cultivo do mexillón, e iso é o que estamos a facer. Quintana tamén se referiu ás adaptacións realizadas por parte da Administración durante estes meses, acordadas co propio sector, sobre o plan. Todo o que dixemos que íbamos a facer o estamos facendo. Como era un ano complicado nos primeiros meses para a obtención de mesilla, se foron facendo as adaptacións dos plans de explotación do Percebe que permitiron ir abrindo as zonas que quedamos comprometidos co sector. En definitiva, todo o que o sector nos foi demandando o fomos conseguindo. Por a información da que nos dispomos de maneira indirecta, neste momento xa hai suficiente mesilla, prácticamente todas as bateas teñen entre o 70 e o 80% de necesidades cubertas, aínda queda máis de un mes e medio de posibilidades de seguir conseguindo mesilla. As informacións que nos están trasladando os técnicos é que está aparecendo ahora moita mesilla, que en 15 días ou en un mes estará xa cun tamaño bo para ir ás cordas.